En total serán 48.000 euros os fondos destinados pola Axencia Galega de Turismo para seguir a promocionar un dos destinos turísticos emerxentes con máis proxección. Baixo o nome de Ría da Estrela, os concellos de Porto do Son, Noia, Muros, Outes e Lousame acometerán unha serie de iniciativas conxuntas encamiñadas a mellorar os servizos de cara aos visitantes e poñer en valor o seu rico patrimonio natural e cultural como recurso turístico. As actuacións conxuntas e o traballo en equipo, a colaboración entre tanto a Administración Autonómica como os 5 concellos que integran a RD, pois facilita a potenciación, a valorización dos recursos turísticos. A través deste convenio plantéxanse unha serie de iniciativas que van a reforzar e que van a supoñer un impulso máis e un pulo ás distintas iniciativas conxuntas. Entre as accións contempladas no convenio destaca a creación dunha rede de museos con pasaporte ou unha ruta de sendeirismo que conecta os 5 concellos da comarca. Quero resaltar que temos agora outra financiación para a sinalización dunha ruta de sendeirismo que une os 5 concellos, que vai tamén a permitir a sinalización dos elementos patrimoniais e tamén do propio sendeiro. Cando percorrerémolo, ainda que sexa por tramos, e te invitaremos tamén. O turismo industrial con visita a conserveiras, fábricas de Salazón, carpinterías de Ribeira ou mesmo o conxunto mineiro de Sanfins supón outro dos puntos fortes desta ría, polo que o convenio sufragará tamén o deseño de itinerarios. É tamén un produto vinculado ao turismo industrial que é bastante importante. Hai moitísima xente, sobre todo tanto nacional como internacional, que están a disfrutar e experimentar este novo turismo, que é a visita de factorías costeiras, por exemplo, as Salazóns ou as conserveiras ou as carpinterías de Ribeira, que se me permitides facer un inciso máis, pois sí que é algo noso, algo propio, e que dá un colorido espectacular e sobre todo facilita a conservación e a posta en valor desa actividade artesanal que son as teleiros de barcos pero de madeira, e tamén as minas de wolframio, como non podía ser de outra maneira, que xa estivemos tamén traballando coa alcaldesa. A estas accións sumarase a edición de material informativo e promocional, a contratación dun arquivo fotográfico, a formación de persoal ou a futura creación dun centro BTT.